claro, cando empecéi, no 2018, sí que me encontrei con algunha dificultad porque, claro, cando empezas a emprender e empezas a falar do teu proxecto, entón desvieime un pouco do meu camiño e en vez de estar centrada no meu traballo, no que é Morote, a marca, pois empecé a facer encargos. Tardei moito tempo en encamiñarme hasta que estou en Creativas Galegas. Gracias ao colectivo, moito do que nos facemos no taller ha salido á luz, non? Nos descubrimos que traballando en colectivo éramos máis fortes, tiñamos máis capacidade de negociación con proveedores, coñecíamos técnicas que hasta ese momento non coñecíamos, maneiras de traballar diferentes en xeral. Eu creo que sí que teñen unha voz moi potente a hora de difundir o talento galego, a creación galega. Creo que sí que son un altavoz importante. Eu que son unha persona que me gusta aislarme e pintar e refuxiarme, elas me dan toda esa posibilidad de salir, de relacionarme. É un grupo de mulleres, tamén homes, pero basicamente mulleres, que teñen moita enerxía, que teñen moitas cousas en común comigo a nivel de crecemento, de pasión, de mostrar o que fan. É super positivo. O sea, para min, desde que as conocín, foi como, wow, unha cuestión de pasión, de ilusión, de wow, é como cando un se enamora. Para mí, Creativas é un sono que tiña feito realidade. Está rodeada de xente que cada día fai un traballo diferente, que está contenta co que fai, que, bueno, aunque chegar a fin de mes é difícil, facémolo con alegría, non? É porque estou rodeada de xente creativa, xente que cada un pon a súa esencia no que fai todos os días, non? Eu estive traballando por conta allea durante bastantes anos, sempre deixei aparte este proxecto persoal, que era o que realmente me motivaba, realmente descubrín que hai que traballar no que a un lle apetece, o que lle motiva día a día. Traballar por conta allea dá unha seguridade, pero isto dá felicidade. E creo que gracias a Creativas Galegas podo ter un futuro dedicado ao meu traballo, que sempre foi unha afición, pero creo que podo vivir desto o día de mañá. Así como a eu, moitísima xente que entrou neste colectivo, sin creer moito que isto podría ter unha salida, poder ser o seu traballo para o seu día a día. Maravilloso poder unirnos entre artistas e artesáns para facer cousas en común. Hai unha sinerxia moi interesante. Para mí foi, bueno, unha bendición. Pois para min, formar parte de Creativas Galegas é como un plus, non? Nos aporta un montón de aprendizaje e un montón de cousas que podemos sacar de partido entre os compañeiros, non? E aprendemos uns de outros. Desde que estou en Creativas Galegas, pois centreime no meu proxecto, empecé a darme conta de que é o que me merece a pena e que é o que non. Despois de estar con tantas persoas tan diversas, pois basta alimentando de as historias de unha, as historias de outra, e é todo un aprendizaje. Aprender de como fan os demais, porque cando un se centra no seu traballo únicamente na súa profesión, moitas veces olvídase de que hai outra xente que ten outras profesións que son igual de creativas, igual de traballosas, e que tamén requiren unha formación, un estar aí pendente todos os días, non? Aprendemos día a día en Creativas Galegas. É como unha pequena escola de negocios, é unha pequena escola de artesanía, aparte que é moi divertido, porque, bueno, hai moi bo ambiente, a xente axúdase entre eles. Nos permite facer cousas que individualmente serían moito máis costosas, moito máis
complicadas de facer. Incluso a xestión con a audiovisualización. Para nós é super importante e super satisfactorio poder participar con outros artesáns, aprender. Cando facemos os turnos no mercado, por exemplo, estamos aprendendo todo o tempo de como fai as cousas, de como empaqueta, de como gestiona según que cousas, sempre estamos aprendendo. Entonces eu, cando empezamos co colectivo, un pouco o que buscaba era como se asesorar as marcas do colectivo a como colocar o seu produto, non stand, os escaparates, non? Como sacarse rentabilidade. Entonces, esas sinergias que creamos entre todos creo que é moi enriquecedor. Entón, por eso xorde de Creativas Galegas. Para estas pequeniñas marcas, estos pequenos artesáns e artesás que traballamos dun xeito creativo, que os nosos produtos, polo feito de ser únicos, exclusivos ou series moi pequeniñas, entón, aí empeza Creativas Galegas. Vamos medrando moi ben, e estamos moi contentas co resultado que está dando, porque vemos que estamos axudando a moita xente. Que haxa máis colectivos como este, que haxa un pouquiño de esperanza en proxectos pequenos e máis humanos cada día. Pero a verdade é que isto funciona porque todos nos estamos axudando ao final, esta enerxía positiva se contagia.